Ya. E adoitas facer moito isto das citas a cegas? A verdade é que non. Dame moita vergoña facer estas cousas. Non sei se vou facer o ridículo diante de todo o mundo ou se a moza que me van a poñer vai ser un ogro. Eu pareceche un orco. Non, por suposto que non. Tes un menú opción vegetariano. Eres vegetariano? Digamos que non como animais. E iso? Bueno, pois porque a mí non me parece ben o de matar animais, porque E por que non dixes que o faga outro? me parece un pouco hipócrita iso. Non sei, me parece práctico. A mí non me apetece construir un coche, pero me apetece conducilo. Por supervivencia, hasta que me comería al prototipo, pero unha cousa é ser consecuente e outra é ser parvo. Oe, isto está moi bo, queres probar? No, gracias. Que es pervertido esto. No, tampouco. Imaginaste ter que levar a mascarilla para sempre? Xa me estou acostumbrando, verdad? Sabes, hai quen di que se sabe cando é amor verdadeiro cando hai un bico romántico na primeira cita. Eso é un pouco cursi, non crees? E ti sabes que me pega? Quero decir, a ver, si unha moza que está co romanticismo é un pouco imposto polo machismo, non crees? Estás me ti chamando machista! Non, para nada. Oe, igual eras un pouco reiños antes do virus. Eso é que non che gusto, verdade? Pois é que non te coñezo moito, pero que o teu pescozo. Olvídate do intelectual, vai ao gran físico. Gusta o meu pescozo? Sí, moi finiño e blanquiño. Verdad, que modelo. Pois demostra agora, dame un bico! No. Por favor, así! No. Que clase de merlucín leva a doble máscara? Eu. Ti non decías que eras vegano? Repetiríades cita? Eu pola miña parte sí, pareceme moi interesante, pero tengo o collo moi duro. Eu non. Odio os malditos vegetarianos. E a Joe Hawley tamén.